En Salceda de Caselas, a sanidade segue a ser fonte de conflito porque despois do éxito da manifestación celebrada o 18 de setembro polas rúas de Salceda de Caselas, a plataforma pola defensa dos servizos sanitarios de Salceda continuará con novas accións co obxectivo de recuperar este servizo sanitario dos sábados no Centro Médico de Salceda, servicio que era trasladado polo Sergas ao Porriño dende o día 3 de xullo. A próxima cita será a manifestación do día 30 de outubro no Concello de Porriño. O lugar de encontro será o Centro de Servizos Sociais a Devesa de Salceda, lugar onde se partirá para a Porriño ás 11 da mañá e onde estarán disponibles 5 autobuses que previa reserva levarán as persoas que non dispoñan de vehículo propio ata a praza do Concello de Porriño, punto de inicio da manifestación. A plataforma segue sin aceptar, según din nun comunicado, as supostas melloras que alegou o Sergas nun escrito deixado no Centro de Saúde de Salceda, xa que se hai 3 atencións domiciliarias en Salceda, Porriño e Mos, ao mesmo tempo tampouco que está garantida a presenza de médicos en Porriño. Non se garante a presenza continua do servizo de pediatría e o acceso aos medios tecnolóxicos que existen na actualidade en Salceda. En todo caso, se se atende en Salceda unha urxencia e non hai os medios necesarios, automáticamente desvíase ao paciente o servizo de urxencia do Hospital do Meixoeiro. Co traslado, o único que se consigue, segundo a plataforma, é as molestias e inconvenientes aos veciños e veciñas de Salceda, a máis de colapsar aínda máis as urxencias do Hospital do Meixoeiro. Por outra banda, representantes da plataforma reuníanse cos representantes dos 3 partidos políticos de Salceda para analizar a situación, recoller propostas e solicitarlle un escrito de apoio á plataforma, ao que accederon os 3 sen problema. Representantes da plataforma reiteran que esas supostas melloras que alega o Sergas son totalmente insuficientes e na meirande parte dos casos non son realmente melloras, senón servizos que xa existen na actualidade e que a poboación de Salceda resulta moi prexudicada nesta balanza. Afirman que na sanidade non se debe escatimar, senón ao contrario, investir e mellorar para ter unha atención máis preta e de calidade.